ganámoslle en Madrid a grupos madrileños. Un gallegos, cantando en gallego. Bueno, ainda nos multaron outro día por ir beber na calle. Por qué? Por beber na calle, tío. Como nós entre nós nos dicimos sempre as cousas como son. Somos amigos realmente, entonces temos confianza para dicirnos as cousas que nos gusta oír. Antes, cando estábamos solteiros, Matías ligaba de carallo. Xaquín tamén é moi ligón. Xaquín é bastante ligón. Sí, o que estábamos aí os 4, A terceira o falleina xa pensaba que se acabara o mundo Rapans. Rapans toma 2. Son o último gran fenómeno da música galega. Nunha escena que parecía copada pola tradición, os ritmos urbanos e a mestizaxe entre ambas tendencias, apareceron eles coas súas guitarras como máquinas de buen rollo. Meteron a máis de 6.000 persoas no multiusos do SAR e mesmo coaron algún dos seus temas, que son xa himnos para a rapazada, na playlist da celebración do ascenso do Dépor. Como non queremos que perdan ningún avión, hoxe suben o vagón de Rapans. Xanma, Samuel, benvidos ao vagón. Hola, boas tardes. Un placer tervos por aquí. Como se presenta o verán? Pois a tope. Bueno, con calor, porque estes días foi bastante sí, calor. Esperemos. Imos sudar. Sí. Eu preguntaba máis polo profesional, iso de o profesional acaba traballo e listo, home. É o que se pide, nada máis. Por iso que vamos ben, non? Disfrutámoslo, entón non temos queixo. Eu estaba pensando que como xe a nosa idea é repasar toda a vosa trayectoria, podíamos facer algo doado e pasar, por exemplo, do primeiro concerto, non? Fua, ferro pelazo tiña, tío. Que se me puña así medio rubiño co sol, que locura. Eso é porque non queres deixar, ainda se salía. Eu dicía, do primeiro concerto, ou, por exemplo, de SAR, pero é que igual hai outra forma, non digo que non fagamos esta, igual hai outra forma máis gráfica de ver como avanzou, como pasou este tempo, que é amosar o cambio no outro ámbito. Claro, sabes que pasa? Que sabemos cal é o outro ámbito que vas a enseñar, pero neste ámbito ese barco era de Matías e o siguiente barco xa non é noso. Angelita. E ese barco había, estábamos facendo unhas fotos para promocionaros e había que cada 10 minutos chica o bote porque entraba agua, estaba filtrado. Non foi ao fondo a choupar. Non foi ao fondo a choupar, había grietas e non lle botaron patente o millor, porque estuvo abaixo todo o inverno e había problemiñas despois para facer Está jubilado xa, Angelita. Sí. Pero está así, ahora é o meu cariño ao novo barco de Matías. Anda. Xa é de fibra, xa é máis moderno, non é... Outro rollo. E que foi deste? Ese creo que foi para queimar, para San Juan. Sí. O sea, os barcos ali van É para o que San teñen Juan. os barcos que se poden queimar en San Juan. Claro. Se imos de ese a este, xa desvelastes. Este voso non é. Non, o... Ese é prestado. Nin falta que fai tampouco, Sí, Porque hai que mantelo. Hai que mantelo, claro. E o outro chicábalo como nada, pero chicar este fai falta xente, Fai falta moito. O que imagino que este non foi para baixo cando grabastes, non? No, Aí andú, pero bueno, tiña as súas cousas tamén, era bonito. Cada barco ten as súas cousas, ten a súa identidade. Xa. De feito, Tocaba vos a vos levar ou non? No, de feito despois de eso fixámoslo amarrado, Aí xa nós temos o titulín, pero aí fai falta máis material. O rollo é que xusto despois de irnos foi o carro, o barco. Tuvo que ir a facer reparacións. Sí. Pero tivestes algo que ver? No, esperemos que no. Esperamos que Claro. que nós sepamos, no. A nosa factura non la mandaron. Bueno, pois entón imos facer o repaso dende terra. Dende aquel primeiro concerto, pero creo que ainda podemos ir máis aló, non? Cando empezan? Cando empezan de Rapans? Ou cando empeza o que hoxe é de Rapans? Porque imagino que cando empezastes de Rapans nin pasara pola cabeza aínda, non? Ou si? No, o sea... É que nós levamos tocando xuntos desde os 14 anos. A Samu xa tocaba antes con Matías. Así que si nos imos a cando empezamos a tocar, claro. Si vamos aos proto-Rapans, a edad dos metales dos Rapans, e nunca mellor dito, ademais, porque éramos bastante máis cañeros. Pois si, desde os 14, 13 anos que levamos tocando ou conocéndonos no ámbito musical de Muros todos, pois desde adolescentes prácticamente. Sí. Pero Rapans naceron pois aí despois, a ver, ao fin e ao cabo ti con 18, 19 anos, pois sempre
prioriza outras cousas, como para tocar e tal. Viñamos de outro grupo que estábamos eu e Xama xuntos, e priorizábamos, pois, o millor as chavalas, ligar, esas cousas. A máis de... Os botellóns... Dilo así, pero realmente foi porque nos fomos a estudiar cada un a punto do Tamén é mundo verdade. tamén. Non me acordaba. Sí. É que para min esa etapa xa foi descubrir. Onde fostes? El a Santiago, E la Bayona. eu fui a Bayona ese ano, Dos puntas do mundo. Foi que son... pero loixísimo. xuntámonos ao ano siguiente. Sí, plan- Porque vivín contigo... Botámonos moi rápido de mente, sabes? E que facíades cada un? El historia da arte e eu facía animación sociocultural. E o ano seguinte cambiastes? E o ano seguinte eu quería entrar nunha carreira tamén porque eu quería vivir esa vida universitaria. Ti queres ir a Santiago? Ou a outros. A mí maríame cargar lado, con tal de que poder salir os jueves, para ter unha excusa para salir jueves, viernes e sábado. Ganaba un día de salir. Pero complicouse. Ir subir nota, esas cousas, ao final, nota para ingeniería, ingeniería pouco vou disfrutar. Tiña que buscar algo, un equilibrio. El cometiu un error, que ele quería salir os viernes e meterse nunha carreira de ciencias. A facultade de historia pecha os viernes. Entón eu aí estuve máis rápido, realmente. El tiña envidia deso. Entón, ao final, despois, marchei para Coruña, xa me seguí en Santiago, e en Coruña fixen un ciclo, outro, vamos. Pero aí xa había Rapans. Eso xa é Sí, para Rapans. estaba aí, biología xa había Rapans. Estaba aí, non? Mais ou menos, andaba aí, Eu creo que Igual sí. foi o primer ano, igual foi o primer ano o meu primer ano. Pero mira, igual se non aparecen os Rapans ainda cae outro ciclo máis, porque ti vas a seguir probando. Sí, é que eu aí entrei na carreira, pero entrei nunha carreira que non era do meu ámbito, Que era que? nada. Ciencias empresariales. Eu fui por ciencias puras, sabes, cheguei ali, non tiña amigos na carreira, hasta mitad do curso, era como, aquí non pinto nada, sabes? Levaba xa 2 anos, que esas notase. Hai que dicilo, non? Nada, fui así, e ao final, pois, un botellón, xuntámonos de muros, xa non hai que volver a tocar. Claro. Bueno, foi máis el que mo dixo a min, a culpa Eu é de- recordo eso, eu recordo que lixeron tío, temos que volver a tocar. É que eu tiña cancións feitas xa. Tiña ganas de quedar con el para tocar un pouco así os fins de semana, sabes? Solo para xuntarnos os sábados pola mañán. Os días sábados pola mañá, pero se ia desos verres era complicado. No, No, porque daquela época... Aquela edad, ves as 7 as 8 estás en pé como un rollo. Perfectísimo, joda. E quedamos, claro, como tiñamos cancións e había que gravalas, o técnico da sala onde ensaiamos, que é o da sala Nasmo, Juan, da sala Nasmo de Muros, pois dixenos, jová, tedes que buscar unha batería, facendo un grupo, ele sempre nos animou. En baixo. Claro, el primeiro animounos con que Xaquín, que eu a Xaquín conocía como guitarrista, porque Xaquín iba comigo a escola de música a guitarra, Aka cantante tamén. a cantante, a.k.a. tamén Músico de orquesta. Bueno, pois Xaquín estaba libre, estaba no paro daquela, entón chamámoslo como batería. E el, claro, daba igual calquera instrumento, non tuvo problema, e ven como batería. O máis complicado de Rapans foi fichar a Matías. Por qué? Porque quería ser pianista, coño. E non sabía, tocar un piano. sabía tocar o piano. E ele insistía de, eu non vou tocar o baixo é aburridísimo, baixo é unha merda, nadie quere tocar o baixo, eu se queredes vou ser pianista en plan mecano. Mas Matías, somos un grupo de rock, non hai pianos. E ademais Non hai- obrigaríamos a ter 2 teclados. Claro, claro. Era plan mecano. Iso foi ser o seu plan na súa cabeza. Sí. E conseguiu no final, conseguiu no ano Sí. pasado. Pero o inciso Onde o conseguiu? é que ahora vas con Matías no coche e di, mira perro baixo. Buah, que locura de baixo, tío. Sí. E ao principio era aburrido. Conseguimos que fose baixista antes de pianista. Sí. Pero agora é pianista. Ahora é todo. Sí, Claro, ahora nos criámoslo como na canteira, sabes? Nos, Claro, leva o baixo, os 2 teclados, que será o seguinte. Toca todo. Polondo, Canta, tío. Sí, bueno. El Pode poñe mellorar. muitísimo entusiasmo ás movidas, entonces acaba salindo sempre algo. Ahora está cos bongos, Ahora porque está toca con os percusión, bongos, claro. sabes? Si queres tocar os bongos, que toca os bongos. Pero vai faltar máis. Nah, vai dando. Era máis arrímico do que é, ahora está moi ben. Home, a ser baixista faiche... Ixe dicir, baixista rítmico igual. Ao principio, Non pois, se lle como a poden todos. poñer barreras a Matías nas súas ambicións. Sí. Acabo de acordarme ahora de como fora a conversación, tío. Estabasme falando de que conoceras a 2 grupos novos a raíz de que, bueno, viñamos escutando os Artimón que tal, que eran Skeggs e os Fiddler. Sí, que eran E putos. sí, e a partir de aí foi cando fixemos 6am, que fixestes ti, e tiña Frankie xa... Macín. No, eso foi máis tarde, porque ti xa tiñas 6am e tiñas Smash Bros. No, no Raiz Mamita. No Reis Era unha Mamita, cover, que era era unha cover cover. dos Skeggs. Aí ven Tranqui Macín e despois ven Smash Bros. E aí sacamos o noso primeiro EP.
Pero así de doado, tal e como contades. Sí, xa viña surgindo de aí o nombre porque empezamos a gravar Xama máis eu, sabes? O sea, ese rollo. Empezou a vir, veñen os rapantes, puxémoslo en inglés porque molaba, ¿no? E os rapantes era... A ver se vendía máis en festivales. Por o meu apodo, sabes? Pero non sei, o tío fixelle gracia ao apodo a Juan e dixo, veñen os rapantes, sabes? Pero... É verdade que poñerlle nombre a un grupo é sempre complicado, entonces de que vimos que tiñamos dixamos, pois xa está. Non valorastes unha segunda opción. No. Se xa é así, xa pa que, non? Xa fóramos os Fission Boys. Como? Os Fission Boys, xa que tuvamos nombres de todo tipo e sempre buscando. Eu acordome un grupo que tú era con Matías que tú éramos 4 nombres. Blasfemia FM... non me acordo como era, ao final foi Baquetazo. Tiña outros 2 máis. Facíamos un 20 por cada grupo. E había 4 20s feitos co grupo. E como o máis guapo era facer o 20 do grupo. Sí. Canto durou o grupo? Baquetazo durou Sí. 2 anos e fixemos 3 concertazos, posiblemente. 3 ou 4 concertazos. Máis nomes que concertos. Sí. Baquetazo tuvo que andar para que de rapas puderan voar, a verdad. Aí hai moita calle. Hai que temos un directo subido que é unha puta joya da música gallega. Non sei se queres que o público general vexe ese directo, ¿no? A mí molaría, non me avergonzo de nada. Onde se pode ver? En YouTube. Buscámoslo así? Sí, Baquetazo, con K. Con K. Directo e xa está. Sí. Éramos punkis daquela. Pero as versións que facíamos non eran tan punkis. O segundo concerto, que tamén está grabado, pero non topamos o vídeo, aí xa tocábamos máis La Polla, Escorbuto, Caótico, máis rollo. Aí, pois, unha versión de Deep Purple, unha de Fito, cousas así. Pero o rollo era Trezo, a Trezo era punky. O Trezo era moi punky. Nadie subeu a cantar cunha careta de Saddam Hussein, sabes? Naquel momento, cando era tendencia, cando era mainstream, tiñamos, claro, non sabíamos nada. Vamos poñernos en situación. Bueno, eu non tocaba en Baquetazo, eu tocaba na outra banda que tiña Samu daquela. Aquilea. Eu tocaba na banda telonera de Baquetazo. Estaba ainda no B, sabes? Non ascendera. Pero, sí. Non era punky aínda. Tocábamos Los Suaves. Sí. Que era o noso grupo favorito. Pero o rollo era tocar todo eso en estilo punky ou non? Ou era que era punky porque non había máis remedio que ser punky? A ver, é que punky non é só levar unha cresta, sabes o que che quero dicir? Punky era daquela... O que nos facía ilusión era facer ruido, sabes? Sí. As notas ibalas vendo sobre a marcha. Si afinabas, si non, dependía do tempo que tuveras para afinar. Nos creíamos que éramos putas estrellas. E agora que vemos o vídeo, vemos que non éramos tantas estrellas. Pero era, que felices eras. Pero éramos felices, sí. Sí, había peleas xa nos nosos concertos con policía local, chaval. Pero quen? Que era o pai de Matías. No, os nosos amigos. Claro. Que viñan ali. ali. Había pelea con policía local, era o pai de Matías, tío. Pero, hubo peleas, sabes? Pero quen lle pegou o pai de Matías? Un colega dos meus. Porque unha persona tirarelle as gafas, toleou, e xa o policía foi a separar e xa lle quedou tamén o policía. Por separar, que isto que contan sempre nestes casos. O que ninguén contaba é que fose un dos pais dos músicos. Foi o pai de Matías, claro. Eu estaba flipando, porque eu estaba mirando así por o lado e dicindo, chavales, hai que parar. Vía pelea, eu seguía, pues seguimos, veña. Matías? Matías estaba facendo un solazo, sabes? Porque Matías solo soleaba nas cancións. Claro, é que non dixemos que todos os miembros do grupo somos guitarristas. Claro. É que faltounos esa edad. Claro, ningún, claro, somos 4 guitarristas. Ese grupo empezou sendo 3 guitarras e unha batería. Sí. Matías non tiña baixo ao principio. Para gravar estaba de teu pai que tiñan baixo. Moitos problemas tamén con eso. Por qué? Porque meu pai é moi maniático, non podes... É dicir, se ti lle colles o taladro, que a broca do 6, terlle que poñer a broca do 6 no sitio da broca do 6. Aunque son todos os sitios iguales, pero a broca do 6 vai antes que a do 8. Xa pos despois... Eu entendo tamén. Xa pos, sabes, esas movidas. E o que baixo do meu pai, como é de meu pai, non me vai deixar. E conseguín eu o baixo, pero que eu conseguín eu. A teu pai? A meu pai, claro. Porque era dunha baixista dun dos primeiros grupos que tiñamos. Pero teu pai que tocaba baixo tamén? Meu pai sempre lle gustou o baixo e puxose aí de maior. Bueno, de maior, sí, con 40 e pico, así. Chaval. Sí. Na mellor época da vida. E ese baixo acabou sendo o baixo dos Rapands? No, gravámoslo. O primeiro EP gravouse con ese baixo. Claro, que ao principio non tiñamos moita pasta para... No, pero digo eu que responsabilidade, non? Claro. Que non lle pase nada ao baixo, trata como se fose. O baixo era como de alquiler. Antes das 11 tesmo que traer. Un día non podemos gravar porque ele me chamou e tiña que levar o baixo. Dixen, papá, estamos grabando. O baixo para casa. Compramos un baixo e de onde o sacamos se non traballamos. Sempre fomos humildes, sempre nos enseñaron a ser humildes e valorar os instrumentos. Sí. O baixo segue na casa, non? Sí. Digo que non sobrevivirá a todos ese baixo. Sí, ese baixo sigue na casa.
cunha pegatina de Galicia e cunha pegatina da bandeira canaria. Sí, por algún motivo? Sí, por meu pai que é mitad gallego, mitad canario. Anda, pois ya está. Sí. Claro. Como era ese ambiente musical do que falabades? Cando vos tiñades 13, 14 anos, cando empezades, que ambiente musical había en Muros? Rock, puro rock. O rock que se conoce estatal. Barricada, Rosendo, non? Pero había mil millóns de bandas. Sí, en Muros había bastante tamén metal. Había moitas variedades, sabes? Había peña que era máis dura, peña que era un poquinho máis suave, peña que era un pouco máis punky. Sí, peña con baladas, claro, rock e tal. Xa nós, cas dúas bandas nas que estaban Samuel e Mati, eu entrei de suplente de Matías na que era de baladas, que era máis extremo duro. Ti estabas na outra banda de Samu, sí, na que entraste de suplente de Matías. Sí. Correcto. Vou atando cabos ben. Era todo moi tenogaña. E era de baladas. Músicos. Baladas, era máis pop rock, sabes? Sí. Era máis Amaral, extremo duro, Fito. Eu quería tocar los suaves, toda a cosa. Me gustaba moito los suaves. Pero eso tocaba no outro grupo. No, eso tocábamos no noso, no que estaba eu, pero había que forzar moito. Claro. O sea, primeiro había que tocar todas as outras e logo, sí, dicen, como as orquestas que tocan los suaves ao final. Claro, sí. O ambiente era eso. Como estaba o Festival Castelo Rock ali, era o que había daquela. Eu creo que en Galicia, daquela, cando empecé, soname, falaban do Sonrías, sempre, Sonrías, o Viña Rock, pero xa era imposible ir, só íbamos maiores. Sí. Un que facían en Malpica. Algúns maiores fomos, sí. Sí. Como era o de Malpica? Maiores para nós eran os que estaban en cuarto de ESO cando estábamos en segundo de ESO. No. Eu falo os maiores de piña de 30 e pico, xa, daquela. Eu non esquecerei nunca as 13 horas de bus de volta do Viña Rock. Algo digno de contar. Había un festival en Malpica tamén que era moi famoso, tío. O Nordestazo. Sí. Pois eses eran os que había, Castelo Rock, joder, ti, o primer ano que recordo de ir da man de meu pai, diría 7 anos ou 6 anos, viñera Barón Rojo, xa, e o ano siguiente Barricada e Rosendo, xa foi unha animalada. Sabes, falándoche de grupos top. Sí, máis arriba non se podía. Claro, entón despois xa vían os suaves, tal, e despois xa íbamos, claro, nós podendo ir solos, eu caro me ver os suaves con Xama, fóramos os dous a velo. Resopla. Estou pensando, porque a primeira vez que vino los suaves era na Capitola para ver os suaves. No, fora no Milla Rock. No Milla Rock, foi a segunda, que tiña 16 anos, non me deixaban entrar na Capitol. Entón tuve que pasar unha odisea para perder a mitad do concerto. Pero conseguiches entrar? Sí. Como fixeches? Pois tuve que facer prácticamente videochamada con miña nai co segurata da Capitol, e verdade que se portou moi ben, porque como que eu non levei o DNI, porque como era menor de edad non me deixara entrar, dixen non levo o DNI, porque total, se vou enseñar o DNI e son menor, e ao final atoparon aí unha maneira que claro, se enseñaba o DNI e miña nai mandaba unha foto do seu DNI un vacío legal como que se enrollaban, sabes? Que despois como que non se podía facer eso, que tiñen que ir acompañado de miña nai, pero bueno, ao final enrollaranse aquel día e puden entrar. E despois de todo eso todos eses grupos que andaron, os Rapans corren a partir de aquí? Sí. Festa do Furón 2018. Aí corríamos, pero en plan, corríamos como a zigzag, sabes? Non... Acórdome, é que me acabo de acordar dun comentario que fixera nese concierto. Que fixera que en ti? Eu, que dixera... Podes dicir, pensa antes. Sí, joder. Se en algún sitio podes dicir aquí. Sí, dixera... Vin xente máis feliz nos tanatorios. Que ese día. Dixen, vin a personas máis felices en tanatorios. É que todo mundo calado, dixen. É que nós fomos, claro, nos primeiro concierto, super ilusión, e nós, claro, estábamos aí a flipada de que éramos buenísimos. E tocábamos fatal, non tiñamos instrumentos, desafinábamos. Tampouco era que tocaran, me refiero, non estábamos preparados para tocar, pero fomos con ilusión. Si nós ilusión, tiñamos moitísima ilusión. E meteronos unha caña, porque sacáramos o EP, que funcionou moi ben, pola zona de Muros. O noso problema foi grupazo, non sei que. Fomos tocar. A produción estaba por riba do directo. Claro, e nós dixemos, pero que pasa? Que pensades que viña a vir tocar aquí? Somos 4 chavales do pueblo de sempre, tocamos igual que sempre, sabes? Vestimos igual que sempre, non... E xa, saleu no Rolling Stones unha noticia, unha revista. Los Rapans non suenan como en el disco. Nada, a partir de aí chegou a pandemia e empezamos a ensayar a muerte. Xa antes da pandemia xa formos un par de festivales porque nos machacaran moito aí. Xa nos puxamos as pilas. E xa era ensayar. Como dicía Cristiano Ronaldo, isto é para claras bocas. Pero entón, aí xa vos poñedes en serio, porque isto que naceu como unha broma... En serio para calar as bocas de que nos critican, é dicir, non era en serio de... O sea que foi unha acción-reacción. Claro, foi como, por mis huevos que ti non me vas a criticar, por toca sonar mal. A ver, realmente tiene razón. Sí, tiene razón, pero si pajaran por vernos, pero non pajaron nada, era gratis. Ni nada.
Sí, esa era... Bueno, nos pagaronnos por ir así. Sí, o churrasquiño e unhas cervexiñas. E cartos tamén, que acordo de dir... Sí, é verdade. Vos pagarades por tocar? No, pagaronnos a nós e compramos a batería despois a raíz. Pagaron, o sea, nos nesa festa trataronnos non moi ben. palmarades pasta. No, trataronnos moi ben, joder, porque ao fin e ao cabo estábamos empezando, queríamos ter os baffles para ir nós por aí a tocar, a forrar cartos, e portáronse sempre moi ben con nós. De feito, algún día volveremos, fijo. Pero, bueno, eso, que caeunos así o rollo de beef, e nós, pues, ensayar. Se os chegas a ir ben ese concerto, igual non ensayades con esa presión. Estaríamos drogándonos ahora, en plan flipados. No, non creo, pero fijo chulitos, que tocaríamos... por aí, mirando por riba do ombro a xente, así. A ver, que daquela éramos moi personajes. Eso é o guai da hora, de que en Muros como xa fomos todos personajes que podíamos ser, ahora xa... Eu voto de menos, porque daquela acordaste que graváramos o vídeo co leite na cara para promocionar o Andas por el. Sí. Que era o tipo de... Como American Pie. No, sí, American Pie facéndose a Manola, e cando se vai a chejar ao... Culmen. O culmen, aparece lanzando unha leite de a cara. E nada... E así foi. E puxámonos a currar. E a pandemia, a verdad, foi un duro golpe porque Xaquín se foi estudiar a Madrid e aí tuvemos que buscar outro batería, que era en Hugo. Ensayamos co piano Yamaha. Ensayamos co piano Yamaha Cabase. E houve un momento que pude ser un proxecto moi innovador para aquela época. Planteámonos. O piano xa estaba. Sí, o piano non había que partir o presupuesto despois entre 4, era entre 3. Bueno, conseguimos outro batería tamén. Despois, xusto cando empezou a pandemia tamén, o novo batería Hugo tamén deixou. Entón vímonos nunha pandemia con 1000 concertos que tiñamos xa, que por fin como que víamos a luz de que nos iban chamar para festivales cancelados e sin batería. Entón aí foi o noso... aí tocamos fondo xa. Pero sempre para subir. Estamos aquí, baixamos hasta aquí. É que estábamos aquí porque fomos tocar ganamos un concurso de Quack FM para tocar no noroeste. Chamaron a Matías no supermercado e dixen, mira, ganastes un concurso de bandas aquí. No, nos non nos presentamos a nada, estás equivocado. Claro, chama, nos mima para tocar claro. Menos mal que dades dos teléfonos, non? É que eu dero meu non pudera coller, que estaba traballando. E xusto chamaron a Matías, eu dixo o puño de Matías, que Matías colle fijo. E chamaron a Matías e fala polo grupo, mira, chamaronme dunha cousa, creo que se están rindo de min. Eu, no, por favor, dame un número. E chamámoslos, e aí, a verdad, foi cando nos puxemos un poquinho incluso máis en serio, porque vimos que había festivales que sí que nos empezaban a falar, e así, e dixemos, hostia, pois ao mellor podemos tocar en festis. Porque fora noroeste, Caudal Fest, e ese día no Caudal Fest xa nos dixeran que íbamos ir tocar ao Oso do Mar do ano siguiente, que cadrou ca pandemia e cancelou. E aí foi cando, bueno, pues, pero aí ainda que gañasedes coa maqueta que mandastes, aí o directo xa estaba a altura. Xa non asustaba ninguén. E xa sacáramos máis cancións, xa estábamos a un nivel bastante bo. Sabía Matías, bueno, non sei, Matías xa sabía os nombres das cancións. Os nombres das cancións, daquelas. Porque non o sabía. Non, Matías, temos un problema cada vez que sacamos disco, Matías tarda a gira inteira en aprenderse os nombres das cancións. E como facedes para que saiba cal ben? Es que intentamos que non nunca empece el, claro, que non empece el, para que non teña que mirar a lista e dija, ven esta. E se queda así un minuto pensando, esta calera. Claro. Porque lle pasa moito eso. O sea que non ides ter unha canción que empece con solo de baixo ou de piano. No, claro, en algunhas xa empeza unha secuencia, si el xa día, claro, tal. Ou hai algunhas, el sabe, por exemplo, as que el sabe que ten que empezar, sabe o orden e sabe que nesa empeza el. Pero se lle dis que preguntar o nombre, eu creo que el non sabe o nome. No. Pero non ten ningún nome, aínda que non sexa oficial, para acordarse. A de... Algo así, o mellor sí que ten. Algo fixera na época esa, mas ao principio algo tiña apuntado e dixo, esta cal é? O que sei, pois esta chámase, non sei dicir que non. E cal é esa? Se ti me roxas a me lías. Pois é que tamén chamarlle, non sei dicir que non, cando non dixen toda a canción, chámalle se ti me roxas a me lías. Enfádase cos nombres muchísimo. Sí, este disco que sacamos, a de non sei como, con Joe Crepúsculo, e ademais tiñamos a de non sei dicir que non, follón. El follón. Que vais a pillar. Follón. Pero aí follón, había que chamarlle, aí todos. Claro, había que chamarlle a de non con Joe e a de non sin Joe. Ainda así... Vai gustando. Xa está, este disco xa o sabe. Xa quitamos. Así. A de non sei dicir que non, que a primeira máis antigo xa quitamos para non ter follón. Para evitar problemas. O sea, é con Joe a partir de agora. Sí, ahora non sei con Joe.
Bueno, e cando empeza a cambiar o sonido? Cando deixades de ser ese Spunky se empezades a probar con... Eu creo que hai unha época tamén aí do Pleistoceno da pandemia. Pero Pleistoceno, pandemia, estamos falando de 5 anos. Sí, bueno, pero... Fomos co Gabi. É o que lle pasa a xente nova. Claro. Pero hai unha época que empezamos a xogar xa con un pouco de electrónica e tal. Xa cando tiñamos a batería anterior, antes da pandemia, meteramos, non sei dicir que non, un sinte. Que meteramos co técnico, con Juan, co produtor da sala de ensaio de Muros. Aí... Non lle deixaches a Matías metelo. Juan lo grabou Matías. No, Juan. Non me acordo. Ese gravaron Juan 100%. Nós non sabíamos o que era un sinte ainda. Daquela. Non me acordo, o rollo que meteramos un sinte. E despois, a nós gustábamos moito o Ayatollah. Eu preguntei a Nuno con quen grababa un Ayatollah e dixonos que co Heavy. Entón aí empezamos a tirar da corda de quen era o Heavy. Entón programamos unha grabación co Heavy e xusto ven a pandemia, fuise Hugo, ben Xaquín, e aí na pandemia Matías comprou un microcorg e empezou a aprender a usar o microcorg, creo. Sí. Entón, cando fomos aí durante a pandemia gravamos 2 cancións nós. Para profanos, que é un microcorg. O microcorg é un sintetizador de marca Korg. Microcorg. Sí, perdón. E aí tivo o seu sintetizador Matías. Aí foi un pouco máis tarde de eso, pero sí, foi por aí, porque o Heavy o Heavy o sinte non metemos ningún noso. Sí, porque antes de ir co Heavy, nós gravamos na casa durante a pandemia, na casa de Xaquín, gravamos a festa do Mo Enterro e la mítica, e xa tiñan sintes e gravamos Matías. Yes. E despois fomos co Heavy, que o Heavy nos descubriu un novo universo tamén de aparatos. E aí fui cando empezamos un poquinho a coquetear que electrónica, ainda que as cancións que levamos ao Heavy non eran tan electrónicas. E despois xa con Iago, no Corazón Common After, o noso actual técnico de sonido, que foi o produtor do Corazón Common After, aí xa nos metemos de cheo na electrónica, en todo. Sí, aí xa non había sky's the limit. Faladenos un pouco da experiencia do Heavy, porque é un dos grandes secretos a voces que hai na música galega, non? Pois realmente eu creo que é como... Ti pensas como ese tío, sabes, misterioso, que todo o mundo fala dele, é un tío aí que non se sabe, sabes? A ver, que unha historia tal, existe. e ti conócelo, é un tío, en plan, de putísima madre, sabes? Como pode ser calquera viciño teu do pueblo, solo que lle gusta moitísimos cacharros e sabe mogollón. Para min é como compoñedor. Sí, é un compoñedor, compoñedor de oso. E o mítico, sí, antes ibas a Caberta, Muxía ou ibas a Catoira. E ti non sabes onde vive, porque non hai unha casa que pon o compoñedor. Claro. Tens que ir a buscalo, sabes? É un tío ca súa maneira de pensar e vai a muerte con eso. Non hai estudios o Heavy, sabes? Un número de teléfono para chamar, non. Tens que topar. É o compoñedor. Tens que ir a Chantadina e É cadrarche. a topar co Heavy. Igual que o compoñedor, todos saben onde está, os do pueblo, no caso do Heavy, todos os do mundillo saben onde está. Sí que é sabe os trucos, o Heavy sabe os trucos. É un tío que escoita moita música, que ten un gusto moi peculiar e ten unha forma de sacar o sonido moi peculiar. Ali gravamos cousas que foron moi interesantes de poñer, estaba reformando o estudio, puxo unhas tablas diante dos amplis e dixemos, fai algo isto, Heavy. Non sei, pero deixo estar aí. Gravamos un microondas. O sea, é un tío que... É divertida a experiencia con él, sabes? Faina divertida. E ten un sonido moi orgánico. Ese disco é super orgánico e estamos contentos. Todo en cinta tamén. Sí, todo en cinta. Era o EP de Nick Veia. Sí, era o que gravamos con él. E mira como somos, que o siguiente disco é o Corazón como un After e vamos a todo o contrario, digitalización máxima. Sí, de feito non hai amplis, non hai ningún ampli, é todo digital, todo digital. Sí, algún, pero creo que só de pasado polos Universal Audios, polo previo de Iago, que tiña Iago previo, e pois por os Campers, sí. Olvídate. Porque Iago era todo o contrario, era todo rollo digital, controlaba mogollón de plugins, de efectos, era un estudio, o sea, é un estudio que ten moitísimo material digital de movidas, fricadas. Mas nós sempre fomos dando bandazos, porque tiñamos aí un pouco a idea esa de nunca quedar cun mismo produtor para aprender de xente distinta cousas distintas. Fomos dando bandazos moi locos porque pasamos do Heavy, que era un rollo un pouco bella escuela, tal, a Iago, que era o último en innovación de sonido, tal, a despois volver a Paco Loco, que era un pouco máis o Heavy, tal. Era como Heavy, pero con un museo de música. Sí. De guitarras dos 60, dos 50 e pico, un Rhodes edición non sei que, un Hammond, todo baterías tal, claro, un tío tamén un disco moi orgánico tamén. E despois, por último, topamos aí o Equilibrio, que foi
grabando en La Mina con Raúl, que tamén un tío que controla mogollón, pero na produción estaba Anxo Ferreira, que é ex Novedades Carmiña, súbito do heavy, aprendido do heavy, entonces que tamén tiña a old school do heavy. Entonces aí conseguimos unha unión con Miguel tamén, que estuveran Abbey Road traballando e tal, e sabía todo outro rollo llago de innovación, sonido e tal, e Anxo, a verdade, que tamén controlaba mogollón de aparatos e tal, entonces aí xuntamos hai unha anécdota boísima fantásticos, que era que había, pideunos o produtor un mítico que non é un metalófono, pero é un mítico metalófono con estuche. Como se chama? Un carrión? Non sei, pode ser, non me sei o nombre. Leváramos e gravamos ese chisme con un micrófono que estará no mercado a 6.000 euros, sabes? Claro, é un chisme que vale 20 euros, sabes? Entonces, un Neumann creo que era, o Neumann. Sí, carísimo, un pepino que me de 20. No, sí, en vez non gravamos con dous. Con dous. Porque tiñamos, que quixas non facer en estéreo, non sei por que tiña como unha a cada lado LR, e estaba Xequín co chismiño, co xilófono do colegio tocando. Fricada, pero eso son as cousas que pasámoslo moi ben grabando, verdad? Sí. E este equilibrio agora hai que rompelo outra vez? Claro, dá sensación que non pode haber zona de confort. No. A mí gustaríame, porque claro, como realmente el neste non tuvo aí tanto produción e tal, gustaríame volver ao estudio de Raúl de la Mina, sí. Porque foi un estudio que me gustou moito, porque é moi cómodo, Raúl é un tío encantador, que tamén controla, ten aparatos chulísimos e tal, e a nivel estancia, quedarte para traballar, sí que é moi agradable o sitio. Sí. Entón molaríame volver aí, pero sempre ten que cambiar algo. Claro. No, eu creo que se te estancas así, que isto ben tal, aí empezan a vir problemas de monotonía. Eu creo que cando te ven un fumeta produtor, unha persona nova que diste, mima, que está dicindo este, tío? Que me está nos jodendo a canción, tío. Falo, e despois dis, eso é o que nos fai. Claro. Porque hubo momentos de dúbida, non? Decir, que está facendo? Sempre, porque sí, claro. Nós pensa que eu noto, por exemplo, como meu irmán, que meu irmán confere as cancións, xa está, feina se le isto, pero nós que somos 4, ao final ti fas unha canción e ten que pasar por 4 personas distintas, xa no filtro da banda, sí, que van a opinar e van cambiar cousas. E despois de que chegas a un punto común, vas a un produtor que ao mellor manda todo ese traballo previo ao carallo porque di, non, isto ten que ser así. Sí, sí. Ou baixa o tempo, ou cambia a nota, ou entonces é un proceso. Claro, e ti tes toda esa mentalidade de xa estar así, e de repente van a gente que che ahora e ti, non pode, isto non pode ser. Tamén é a maneira de despois aprender a tocar o teu instrumento de maneira distinta, sí, de buscar sonidos novos e tal, é a maneira de non estancarnos que temos un pouco. Facer e desfacer as cancións 80 millóns de veces, sí, é unha forma que temos de, ao mellor con 70 anos, estar totalmente demente se chegamos a eles, pero a día de hoxe sírvenos para ser cada vez máis exigentes con o noso traballo. E cando decides hasta aquí? A canción xa está. Quen ten a última palabra? Álvaro. Cando Álvaro di hai que tocar en SAR en marzo e ainda non tedes o disco acabado. Mi má, que presión nos puso. Lo joio de Line o que marca o que a canción. Sí. Bueno, deixademe sacar un pouco da música. Que me contades? Que é eso? Escarrilar. Mi madriña querida do Carmen, que peligro. Baixei co cu feito un Cristo. Escarrilar de Esteiro. Seguide sindo? Home, claro. Eso... Nós si aí vamos ir fijos, xa se verá se vamos tocar ou se vamos a beber, pero... Xente que nos apoiou desde o primer momento, eso sí. Cando nos dicían cando cobraba, decíamos 400, e dicían, pero como dices que cobrei 400? Eso non podedes cobralo, vamos vos dar X. Sí, é verdade que sí, en plan, dos poucos festivales que... arriba. Sí, dos poucos festivales que pedíamos cartos... Realmente tiran para baixo, pero eles tiraron para arriba. So des 4 tenemos que pagar a cada unha parte igual, non sei que nos, vale. Quedamos algún festi por tocar dos nosos, dos galegos, o que lle teñades ganas? Faltanos o Atlantic Fest, sí, o Resurrection Fest. Pero vedes vos no Resurrection? Sí. Coa formación actual e coa música actual? Sí. Eu despois de ver que a peña se maquilla e se viste de gala heavy para ir a ese festival, porque ese festival é o Coachella dos heavies, dixen, aí podemos estar. Esa faltada é dura. Eu creo que é unha realidade. Eu non vin, o sea, xente que é heavy de espírito, pero non vai vestido como un heavy os 365 días do ano. Claro. Sabes? Entonces eu creo que nós podemos, os eleitos a xente pensa que nós que somos uns indies bland. Trátanos como se foran despectivos. Sí, trátanos como se fóramos grupo de sombreiro, pañueleta, camisa aberta por aquí con collares.
Nós somos rockeros. Sí. E sempre fomos rockeros. Eu, O que pasa é que nós fomos cada vez aprendendo novos estilos. máis que rockero. Claro. Pero sí. máis punky que rockero. Eu sí. O sea, ahora con 30 anos non pode ser tan punky como eras de xoven, pero bueno. Bueno, ainda nos multaron outro día por ir un beber pouco na de calle. punky. Por qué? Por beber na calle, tío. Fua. Onde foi? Por Mongoles, en Barcelona, tío. En Barcelona. É caros, Que aquí a canto se paga a multa na calle. Eu creo que por aí Hai moito tempo que non... 150 euros a pronto Pronto pago, pago, me cago en diola. 300 euros por ver na calle unha cerveza cos chavales. E ao lado uns pavos que vienen de ser de Polonia ou así. Eu creo que eran italianos, Pode ser, ou italianos, eran eran europeos. Non pode ser Eran tan distinto. europeos. Ca guitarra, unha feira que flipas. Estaban na unión. Que desalojen. E a nós, claro, nós de parvo. Salúdanos dous homes e unha muller e din buenas noches. E nós... E máis estaban con nós uns amigos e había un que era de Cádiz, que lle dixo boa noite. O de Bona Cádiz, nit, bona nit, non, bona dixeron nit. boa noite, E que igual se non dixeron bonanito. Eu antes de que xera Bonanís xa dixen a secreto. Eu dixo que amable a xente, que amables os cataláns, que sociables. Estáis denunciados. Moi secreta non podía ser se os cachastes só co saúde. Home, É que quen saluda ás 3 ás 2 da mañán nun parque sin beber dúas personas de cerca de 30 largos 40 anos? Eso era unha secreta de nivel. Barcelona non vos convén, o perdedes. Quedemos de perdillos. É como cando Homer vai a Nova York. É complicado, Barcelona sempre non é complicado. Pero bueno, Fatal. sería un tema aí da multa. Bueno, onde máis estedes aí pendente? Máis alá do Resu? Queda algunha outra espiniña que... Porque un ten a sensación cando veo en día os cartéis dos festis que os rapaces están en case todos. Xa, pero que queres que lle fajamos? A xente que non Nos toquemos. chaman, vamos. Claro, temos que cobrar e ganarnos a vida, para algo hai que comer. Pero me refiero... Claro, hai que tocar. Que nos mole. Hai abondos, que non fomos. En Ourense hai moitos sitios que non fomos, claro. En Carnaval, en Lugo, claro. En Lugo Non tocamos tampouco San fomos. Froilán. San San Froilán tocamos unha vez. tocamos no Ar de Lucus. No Ar de Lucus. Disfrazados de romanos, por favor. En Muros Miramar. O ben que lle queda a Matías o peito ao aire, tío. En Muros Miramar, Non tocamos. Non pode ser eso. No. En Muros Miramar. Na Ribada, en Bayona, tampouco. Sabes, festas grandes así. No Marisquiño. Na Reconquista. É que Será si nos por sitio. poñemos... Claro. Ben. No, es que este sí que Claro, para lembralo. pero no, es que claro, como rapan salen aí nos carteles, pues igual Están en todos lados, igual están en tens todos que cambiar o algoritmo daquel, Claro. igual é porque buscas demasiado rapan. Igual te sale de rap. Aí temos un bo listado. Cualquiera que poida estar escoitando agora pode saber que Claro. hai moito sitio onde mirar. Cando vos empezades a dar conta de que a cousa vai en serio? A min dixo Moxama, sempre. Sí. Sí, porque me obligou a deixar o fútbol por razón. Dije, home, cabrón. Fútbol, No, el dixo, Ou unha ou outra. ou deixas o fútbol e o hockey, ou deixo o grupo. E con razón, entonces eu dixen, É que tiñamos Pues mogollón de conciertos e tiña todos os días tiñamos que buscar hueco para os conciertos porque tiña citas todo o partido de hockey, o partido de fútbol, o entrenamento, non sei que, é que eu xogou cos maiores, porque era juvenil, pero xogaba cos maiores. Entón tiña partido dos juveniles o sábado, partido dos maiores o domingo. sí. Pero que estamos falando dunha promesa ou que? Claro. Aquí acabouse unha carreira prometedora? No, porque xusto nesa época, un pouco antes xa me tocara unha arritmia e xa sabía que non iba a nada. Claro. Cando tuve o primer cando me dou o primer aviso ao corazón foi como Ele é o Álvaro Benito da música en Jallejo, a verdade. Juguete roto. En vez de ir ao chiringuito vou ir ao Galicia en gol. Joder, tío. Pues sí. E aí foi cando vos distes conta, cando dixeches que tiñas que No, deixar o deporte. eu sinceramente, ou sonche sincero, eu nunca pensei que a min foi o que a min dixo Moxama, díxeme que podemos De ir. que fomos ao noroeste, nos falaron do caudal e xa había festivales mandándonos mails para o ano siguiente, aí dixen, hostia, ao mellor podemos tirar, sabes, algún festival e tal, e tirar un verán tocando unha vez por fin de semana ou así. Pero despois da pandemia tocamos no 21 mogollón, xa empezou a levarnos Sí, Álvaro como manager, máis chivo, e aí do 21-22 xa empezou a desmadrarse o conto. Sí, sí. Co disco do corazón aí xa... Ainda traballábamos e tocábamos, pero xa pedir días xa era complicado. Claro, pero aí vou. Unha cousa é ter que deixar as aficións. Claro. Non sei se pode chamar afición ou era algo máis serio. No, era unha afición, o sea, era unha afición que levaba facendo toda a vida, sobre todo o hockey, e a música era outra afición, pero chegou un momento en que tes varias aficións, a que máis beneficio che pode dar ou da que dependes de outra persona,
tes que anticipar a outra, non? Había un momento no que unha se podía convertir nun traballo. Exacto, pero eu preguntaba unha cousa deixar unha afición e outra deixar un traballo. Eso tamén o fixestes. Claro. Si, o traballo deixámoslo máis tarde. Porque obviamente metíamonos uns tute... Bueno, eu falo... Peor eles, sí. Eu cando traballaba primeiro traballaba nos veráns de repartidor. Era imposible cadrar, porque salías ás 8, ás 9... Traballaban os sábados. Era imposible. Despois de audioprotesista, en Verín. En Verín? Sí. Un día tocou ir a Oleiros un miércoles en verán. Desde Verín hasta Oleiros? 3 horas. Ir para tocar 40 minutos e 3 horas de volver. Para volver. Sí, e de exigente as 8 da mañán en pé, claro. Era como cheguei as 3 da mañán e foi como... De audioprotesista traballabas en Verín. Ese ciclo perdino, ese tamén... Ese era o ciclo que fixen en Coruña. Ah. De audioprotesista. E Mati igual, estaba de repartidor, donde estaba eu tamén, pero el xigeu eu non, que fun para Verín. Aquí estaba no inverno tamén. Claro, e aí foi como salía de traballar un viernes feito un Cristo, tiña que ir a casa, duchábase rapidamente para ir para tocar e xa iba sudando outra vez porque estaba sin parar, entonces era demasiado. Pois cando o que máis inspirou foi Xaquín, porque era técnico en Radio Nacional en Coruña. Entonces, bueno, Xaquín marchou, estudiar a Madrid, ben Hugo, despois Hugo deixou, e cadrou que se alinearon as estrellas, e pudo volver Xaquín. Entón, eso foi o mellor que nos pudo pasar, senón non había rapas. Pero Xaquín volviu, e tan pronto chegou, contrataron en Coruña en Radio Nacional. Entón, claro, tiña un chollo moi guai, e para él sí que non se planteaba bajo ningún concepto deixar ese traballo, que ademais era medio funcionario. Ele era funcionario, pero como que estaba interino. Contrato interino. Claro, entón... Aí pode pedir unha excedencia ou non? Sí, de feito... De feito pideu unha contra o final, e ao final xa dixeron nada. Sí, pero claro, el foi o que máis tirou porque podía, tiña máis facilidade para dilo, moi bo para... E despois porque el na casa tiña moito máis complicado explicarlle a seus pais que iba a deixar un funcionariado por dedicarse á música, sabes? Que e vos cando dixestes, que vos dixestes? Eu, bueno, despois de Verín fun pa Coruña. En Coruña estaba traballando en General Óptica, estuve 7 meses ou así, e acabáseme, estaba cubrindo unha baixa, e acabáseme. Eu aforrei para comprar unha guitarra, e dixenlle, mamá, estamos tocando, vou dar unha oportunidade á música, tiño algo de aforrado e vou intentalo. E dixeme, miña abuela toleou, miña nai non estaba moi de acordo, pero, bueno, deixoume ir, e meu pai igual. Interesa a opinión do baixista, que dixo? Meu pai díxome, estás seguro? Tal, e díxome, sí. Foi como que tampouco... Sabes, é como meu pai, se eu tomo unha decisión e vou facer, déixame facela. Tamén cando fago algo mal é o primeiro en dicirmo, sabes? Pero sí, hasta ahora. E ti? Os pais levaron máis desilusión cando decidín estudiar Historia da Arte, así que despois, en plan, de todas as miñas decisións... Que máis disgustos lle podían dar aí, non? De todas as miñas decisións posteriores xa non opinaron porque sabían que iba a facer o que me salira a min do carallo, entonces eu traballaba nos veráns nun museo en Muros, nun centro de interpretación que había lido o mar, con Migui e Tributarina de feito. Claro, o último verán xa era en plan, tiña que pedirlle días aos meus compañeiros, ademais éramos Migui máis eu, entón claro, as outras compañeiras tiñan que cubrirnos a nós casi sempre os sábados e os domingos, e éramos 2 xa. Entón chegou un verán que xa se me deu mal, preferín non ir a ese traballo, tocar solo, e dai para diante, pues gracias a Dios, pues fui solventando, vivindo mal, pero vivindo. Había ambiente musical naquela clase de Historia de Arte, non? Sí, na miña generación, a verdade, saliron bastantes músicas. Sí, a verdade. Sobre todo música, sí. Sí. Porque eu coincidín na miña graduación con Lau, con Aida Tarrío das Tanxugueiras, con Clara Redondo de Grandamore, e bueno, con máis compañeiras e compañeiros que foron músicos e que ao mellor non están no... Logo non hai historiadores de arte. Claro, non hai, de verdade, está estos na música. Da miña generación que traballen de historiadores de arte ahora mismo, podo contar ao mellor sin contar, que se me poño a contar doutorandos que están jodidísimas e jodidísimos, pois traballando, pois ao mellor 5 conto, non moitos máis. Creo que éramos 70 ou así. Non está mala porcentaxe. Está jodido. Imos ir vendo máis fotos. Esta de cando é? Esa é de... segundo Bélgica, creo ese. Fai 3 anos, non? Segundo Bélgica porque eu non tiño pelo. Esa é a forma de medir, non? Hai quen mide pola pandemia, hai quen mide eu polo pelo. Aí onde tes claro cando... Primeiro Bélgica foi o ano anterior a ese. Bruselas 2024. Como de importante a emigración para vos?
foi a primeira vez que salimos de España, sabes? Foi o primer ano... Foi a primeira gira internacional que tuvemos. O primer ano foi increíble. Ademais, se repite na vida iso. Dáse algo moi guai que eu creo que o Emigración apostou por nós nun momento no que nós aínda non estábamos consagrados, ni moito menos como banda, acabamos de sacar o disco do Corazón, e a nós propuxeronnos a proposta da Emigración, que era unha proposta moi loca realmente, para unha banda, para cun equipo tal, irte a Bélgica a tocar sin saber o que te vas a topar, e nós apostábamos, pero a ciegas pola Emigración. Cando nos dixeron que había posibilidad, nos forzamos, ten que salir isto, no, vamos a eso, vamos fijo. Era casi igual de loco montar un festival así nesas condicións. Claro. Sí. Entonces como que temos esa relación de crecemento conxunto, de que ahora a Emigración, todas as bandas queren ir a Emigración, no momento que quixemos ir nós... Sabemos de bandas que dixeron que no, a donde van, pero nos caladiños. Ahora é moi fácil ir. Nos caladiños. Ahora cos técnicos de sonido. No, nos caladiños. Os técnicos de sonido che entenden, claro. Bélgica, ahora é fácil ir, pero claro. Era que había que cada día que técnico, sí. O técnico que a mesa de lado e só falaba francés. Sí. Falándolle en braille. O dos decibelios arriba e señalando dos decibelios que se pasaba un decibelio, que tiña que estar a 98, non a 101. O escenario que había que pejalo con bridas porque se abría polo medio como se estuvera Moisés abrindo as aguas, entonces estábamos eu e Samuel un a cada lado tal, e polo medio ibas abrindo un foso. Flipas. Pero bueno, agora vai calquera, entón, claro. Ahora, sí. Claro. Ahora vas a la Madeleine. Banda Metropolitano, que será exigente, que se están flipando un pouco. Sí, ahora xa nada. Claro. Pero volveredes, entendo. Home, agora que está chupado. Sí. Nos vimos outro día. Somos partidarios de que a veces hai que estar no barro tamén, para non fliparse. Tens que traer a tocar un poquinho, sabes? Que rompa un micro, que... Sí, non? sí, eso é. É como te curtes, jova. Claro. A vos ser vivos. Sí. Empezar no furón con aquel público de tanatorio para... É que nese furón romperon 4 cordas de guitarra. Claro, soldándoche na cara por riba. 4 cordas de guitarra. É dicir, estuvamos máis tempo cambiando cordas que tocando. Fallaron os samples, é menos mal, porque non todo. un repertorio moi largo tampouco. Non era moi bo tampouco. Non foi a propósito, non? No. Para prolongar. No, sabemos de quen o fixo, tampouco vamos dicir non. De quen fingiu fallo técnico para ganar tempo tamén sei eu. Tamén sei. Unha leyenda da música en gallego. Calamos tamén. Vale. Sí. Que queda moito por decir, queda todo no ambiente. Foi o primeiro premio importante ou...? No, o primeiro premio importante foi que ganamos o concurso de Quack FM para tocar en Quack FM. Sí. Menos que foi o segundo premio importante. Tuvamos algún máis tamén así para tocar en sitios. Tocamos o de Johnny Walker. Tuvemos o de Johnny Walker en Madrid. A Valladares fóramos tocar o concurso de bandas. Sí... Valladares en Vigo. Sí. O Revoltallo. Sí. Aí ganamos o concurso tamén. Despois ganamos outra movida que foi o do Festival da Luz. Tamén. Ese foi un premio que nos deron. Vou repreguntar, entón, por que temos esta foto aquí, este premio? Porque nos deron o premio... Premios de la música independiente... Eso nada. Eso está guai, porque, sabes, vas, en plan... Reconocen o traballo. Hai moita xente aí, Claro. Sí, home. É máis guai, por exemplo, que lle deron a Yago ano pasado, de mellor implementación de sonido, que lle deron o de mellor implementación de sonido por o noso directo, o noso técnico de sonido. Eso hai que ganalo, porque nós non o poñemos fácil. Un premio que di implementación, xa ten mérito de por sí. Claro, eso está claro. Sí. Pero antes que eso ganamos indo o premio de Johnny Walker. Sí, tamén. Pero o premio Johnny Walker un premio musical. Sí, amigo, ganamos en Madrid a grupos madrileños. Un jallejos, cantando en jallejo. Eso sí que... É como o centenariazo. Sí, foi o noso centenariazo. Sí. É o máis guai, a anécdota bueno contar, estábamos no camerino, a vez que tocamos todos, tal, todo o mundo, guau, Johnny Azul. Nós xa abrindo Johnny Azul. Tío, que a nadie, as bandas esas emergentes non lle deixaban os managers abrir o Johnny Azul. Eu dixen, hasta que abramos o Johnny Azul, eu non me subo a tocar. Sí, abrimos Johnny Azul. Gañastes por iso. Non sei porque ganamos, pero nos levamos media botella Johnny Azul. E dixeron, todo o mundo falándonos e dinos, vosotros para arriba. E nos fixamos xa, vamos para arriba, ganamos. Volvemos a baixar, xa non había calado, rollo. Nadie nos falou. Nadie nos invitou a Johnny Azul despois. Sí, que bueno. Dicio centenariazo e aparece esta. Ese está moi guai tamén. Sí. Esa tiña moito cariño, pero a primeira vez que nos chamou o Depor. Sí. Eu sou moi do Depor, a verdad. Na festa de celebración, mira, hoxe non peguei o micro, pero peguei a cunca.
Na festa de celebración, seguro que viste, na festa de celebración do ascenso, celebrastes ascenso tamén vos, Sí. non sei se salí na casa. É que Eu Samu eu alegreime, pero tanto a ver, É que somos un de cada, somos un de cada. So estido Depor? Eu son do Depor, e Samu é do Celta, e os outros dous... Estabas celebrando Europa. no, a ver, me refiero. Alegres, A ver, sí, sí, eu Ese día estaba Europa, contento. pero eu alegreime, en plan, a min ese día di mal gen. Ves a Coruña de festa. Eu vou a Coruña de festa. Eu non che minto, eu vou a festa, sabes? Que pasa? E non atopas Que eu son a persona que son do Celta e quere sempre que gane o Celta contra o Depor. Pero iso non quere dicir que eu lle deseo todos os males ao Depor, sabes? De feito, isto dache a oportunidade de que o Celta lle gane o Depor ano que ven. Sí, Por lo pero menos xa non que penso, eu xa penso máis alá, penso no ben que lle vai vir a Galicia, sabes? Entonces, para min é importante. É máis que ahora, pues bueno, chamarnos para tocar este fin de semana. Que non sabemos cando sale esta entrevista, o mellor é o fin de semana pasado. Bueno, sí. Un fin de semana. Un fin de semana. Chamarnos Chamarvos para tocar en... Para tocar. E a min o que me mola deso é que o mellor eso sirve como un trampolín para que despois o Depor volva a chamar a outras bandas gallegas para ir tocar nas súas festas. Que ademais Para coincidimos, para xa tocar na chamaron festa a... unida. O bonito é que chamaron a se Grande Amor, Ortiga, chamaron ao Elegido tamén con nós, está guai eso, joder. Que se faja a cultura gallega se una co fútbol, pois é guai. Que o Celta, eso sí que tamén o fixo, que xa nos chamou antes o Celta tamén, e eu agradecido de que nos chamen, e encantado de ir a tocar. Non ten que ver unha cousa con outra, sabes? Eu sei separar, vamos. Eu dicía ademais porque a vosa música colouse na playlist da celebración. Naquela fanzón, despois de sair Diego Villares, Eu chorei moito. sonaron os Rapances. Eu estaba na fanzone e cando puxeron o avión flipei da puta cabeza. Sí. Eu alucinei. Non o sabía. Non sabía. Nin o agardabas. Non sabía, non. No, eso a min pasou o vídeo e flipei. Porque antes mandaronnos un vídeo xa no vestuario cando ganaron en Valladolid, no vestuario facendo Villares o avión. Eu, sabes, eu estaba o día máis feliz da miña vida, pero despois cando vexo que salen todos e sale de último Capitán Villares, tío, e lle poño un avión e lle fan un avión, foi que animalada, tío. É máis que despois ese recorte saleu pois en moitísimos medios, saleu no Chiringuito, saleu no riazor.org, saleu en todos os lados cantos hai. E eso, pues, joder, temos que agradecerlle, claro. Claro, e eso creo que é importante tamén de que xogadores gallegos, sabes, que reconozan a cultura e tiran polo seu, está moi guai. Hai que é digno de agradecerlle tanto a eles como pois a outros futbolistas do Celta que seguramente tamén tiren, joder, o mismo Iván Villar ven ao noso concerto Borges Iglesias ahora co Rullo de Bayuca tamén. Pois eso está ben, tío. Pero eso, ademais de demostrar que tiran pola nosa cultura, demostra ata que punto os vosos temas formanse a parte da cultura popular dunha xeración ou de varias. Non nos paramos a pensar neso. Moito a pensar eso. Xa pensei eu, por eso vos pregunto. Non nos para, é que a mí sorprende, sabes? Porque eu non me para a pensar que podan, pero claro, ao final, sabes, Villares, Loureiro, que son de aquí, que son un pouco da nosa generación, máis ou menos, por edades, pues claro, é normal, sabes, que escuiten a nosa música, claro, sí. Nós a primeira vez que flipamos foi cando sonamos no bar no pub do noso pueblo. Cando sonamos no Xeixo a primeira vez, que che poñan nos eixos, pero vamos, que aí sin máis. Pero puseron no canto sabíades que estaba desa típica no, era como tiña unha canción contra o final. Claro. Tiña unha das nosas cancións e se era nos Raiz Mamita ou Tranquimacín, unha desas. Porque claro, cando os nosos amigos empezaban a pedilas, sabes, pois nos bares de Murs, pois a xente empezaba a poñelas. Eso foi o que nos flipou un pouco antes do concerto do Furón, de que os nosos amigos apoiaron moitísimo ese primeiro EP e nos agradeceron, rollo, isto está chulísimo, tal. E viñamos un pouco arriba, ademais. Claro, escoitábamos nos bares. E agora sonamos nos estadios. Por eso ahora ainda que nos compartan os futbolistas e tal, nos pés na terra e... Eu xe pensaba no audio que che vos mandara de hai que ser persona. Sí, ese audio non sei onde teño. Buenísimo. Mandounos, acórdame, no Festival das Ajeiras de Lariño, despois do concerto de 2018, fora. Sí, que lle pediran unha foto e mandounos un audio un poquinho borracho, ibas. Iba mamadísimo. Pois mandou un audio de chavales, acabame de pedir unha foto, eu non quero baixo ningún concepto que se me suba a fama a cabeza, temos que ser personas, Si nos vai ben na música, temos que ser personas. E tiña ese audio, eu tiño jardado, que pasa que tiño que buscalo. Sí, pero estaba guapo. De cando é ese audio? 2018. Sí, do 18. E como escoitas ese audio agora en 2026? Escoito igual. Seguimos sendo personas. Sigo pensando. Hai que ser personas. É a filosofía. Si se me sube un pouco, xa tiña meu pai na casa que me di os pés na terra, un baixista como el, xa di, chaval, os pés na terra. E o pai de Xamenda falei outro día con ele, foi o mismo discurso. E eu penso que con eso ganamos. Cando te volves estúpido, vas a ser estúpido.
Tratar a xente ben, nós non somos nadie, o sea, facer ben o teu traballo, traballar e listo. Xa está. E así chegamos hasta aquí. E ata aquí, por exemplo. Eso que é? Osar. Isto é o SAR, non? A ver, isto ten como varias previas, non? Porque claro, antes de encher o SAR, cantas veces encheu o Capitol? Dúas, sí. Contabades con enchelo dúas veces? De feito non había reservado outra fecha, por iso foi tanto follón a Capital. Porque só tiñamos collido o sábado, non estaba o viernes libre, entón só nos daban opción de tocar o domingo. E o domingo para moita xente era un follón, había que poñer o concerto máis cedo, tal, e collemos o domingo. xa enchéramos en 11 días a Malatesta, que xa foi unha locura o ano anterior. E non nos esperábamos eso. Claro, nos dixemos, a Malatesta eran 450, Capital creo que eran 800, sabes? Había un cambio, e casi va a ser o doble, sabes? E non se nos pasaba pola cabeza, entonces. Non foi o dobre que foron 4 veces. Claro, sí. Dos días. E había xente que dixía que se facíamos unha terceira que viñan que quedou moitísima xente fora. Eso é parecido o de vir estudiar a Santiago e ter 3 días para sair, non? Xoves, venres e sábado. Eso... Un pouco máis acabades tendo 3 días de concertos, sábado, domingo e luns. Sí, eso foi increíble. Entón o seguinte paso era SAR. Sí. A ver, eso foi un pouco quentada de falalo, de... porque nós fomos ver a concertos ao SAR. Claro, sí. O meu primeiro concerto vino no SAR, bueno, fomos ainda xuntos non, pero no mesmo entonces ver a Mark Knopfler. Sí, no, creo que fora 2015 que fóramos. Sí. Jová, o sea... Para nós que somos de Muros, é que Santiago é un pouco a ciudad que máis cerca nos queda, sabes, a nivel cultural, conciertos e tal, a maioría deles vimos en Santiago. Había circuito no multiuso sempre. Non Non sabíamos hasta que nivel era posible. E comentámoslo un día. Eu creo que se nos dixeran antes de facer SAR, de tocar no Wizzing ou tocar en SAR, preferíamos tocar en SAR por tocar en SAR, sabes? O Wizzing ten nombre que non sei nin pronunciar. Como significa Wizzing? O sea, eu chamolle Wizzing. Claro. Así que... Era o multiusos de SAR. Sí. E aí tocou Mark Knopfler, E Bob Dylan, tío. E os The Wailers, tío. No, entonces, pues, surgiu a idea e fomos. Nós, é que é eso, como... Íbamos falando na furgoneta, íbamos falando na furgoneta, e bromeábamos tal de, bueno, hai que coller outra vez Capitol, ou hai que mirar a Capitol, e dixíamos, bueno, hai que mirar os días, porque claro, son moitos, ao mellor hai que facer máis de 2 días esta vez, e aí nós, verdad, cantar, sobre todo ele e eu, 3 días seguidos é máis complicado que... Ao final, a xente non o pensa, pero é un traballo. Claro. É iso que cantamos dous. A xente que ten unha banda que canta un solo cantante, para a garganta ten que ser un follón, Porque tantos días seguidos... E nós dixemos, nin de coña eso. Un día. Xa solo por os nervios, vivir os nervios de tocar 3 días seguidos... O primer día da Capitol, que tuve que ir para dormir, e diste, porque si agora non pejollo nin de coña. Ahora que quero é un Brugal Cola muerte aquí. Pois o levo así, moi ben, a verdad. Temos que agradecer a xente que ven, que nos apoyou. A xente por nós fai cousas que... Locuras. Que se nos dices a nós, parecenos locos, sabes? Que... Coller avións de un punto para vir e marchar o día siguiente sin dormir. De onde viñeron? Dali, Estados Unidos ben peña en Estados Unidos. Estados Unidos. Sí, porque en Muros hai moita xente emigrada en Estados Unidos, sobre todo. Eu creo que os dous temos primos e familia lá. Sí. Moita xente da lá que colleu vuelos para vir a vernos ali a SAR. É unha animalada. E agora mismo que estás falando deste tema, outro día topei un chaval de festa, o día do ascenso, pois atopei un chaval que me estuvo falando como se me conocera toda a vida, eu con el tamén. Claro, no primeiro momento pensei que o conocía tal, e dixeme, pues estamos todos os amigos collendo ahora as vacacións o fin de semana ese que tocades en Lanzarote, porque tocamos en setiembre en Lanzarote, pois peña que colla as vacacións un fin de para ir a Lanzarote, porque tocamos nós, entón aproveitan, van de vacacións a Lanzarote e veñenos ver a nós. E cando fui de Bruselas igual, 40 personas 40 de Muros que viñan a Bruselas para vernos a Bruselas. Que excusa de, vamos a Bruselas, vamos dar un paseo por Bruselas e depois vamos ao concierto. Sí, é a excusa. A primeira vez que vi a meus pais coller un avión foi para eso. Na miña vida, sabes? Nunca tuve en vacacións ni nada deso de ir por aí. E cando dixeron, vamos ir, eu dixen, pues foi moitísima ilusión, sabes? Que meus pais vayan de vacacións. Parece que tocas na casa tocando fora. Sí, iso é hostia. Pasamos en Barcelona outro día tamén. Moitísimos gallejos, hooligans. Entón, claro, a xente de cada sitio que vamos, que ven,
flipa, porque pensa que somos os Rolling Stones, porque fomos a Bilbao, estaba sold out, en Bilbao sí que había bastante xente que era de Bilbao, que veraneaba o mismo aquí, claro. conocían. Entonces a peña flipaba de ver a xente facendo povos, a xente desde o minuto 1 saltando, a xente facendo avión, sabes? Era como, mima, pero estes son buenísimos. Pero claro, creas un aura aí que, ainda que non toques moi ben realmente, ti vas a un concerto, pásalo de puta madre, ves a todo o mundo pasando ben, é como que, bueno, se genera ese ambiente, claro, que conecta, é máis fácil conectar. Outro día en Barcelona, a produtora do festival dixo, pero isto é así sempre. Dixen, bueno, un pouco máis grande. Porque claro, pero flipara, sabes? Eu dixen, joder, pues claro, que eu non me din de conta, pensaba que todo era así, porque era o que conocíamos por aquí, pero ti sales afora e os grupos non son así. Non son como esa desparpajo que tiña entre Butalina ou Novedades, non é... Vas, eu sempre dixo, cando sales de Galicia para fora vas de volta media. Aquí temos moita suerte porque tanto as bandas e os artistas como os festivales, como eu que vexo é que está super profesionalizado. Que así por riba, técnicos de sonido, técnicas de sonido, xente de luces, eso, artistas, como que somos moi exigentes, porque parece que... Organizadores de festivales. Parece que para que nos tomen en serio temos que facer sempre un poquinho máis. Entón, como que todo o mundo está super profesionalizado e hai un nivel altísimo. Porque estamos mal acostumbrados precisamente por iso, ¿no? Logo dámonos conta cando ves outra cosa. Sí. De ir a festivales por fora, que bueno, festivales fora que son espectaculares tamén. Sí, home, claro, pero que nos cadrou... É que aquí a media de eventos está a un nivel altísimo. Claro, unha festa dun pueblo perdido vas e ten unha produción que está ao nivel dun festival fora que diste, pero... Claro. Como... E agora, por exemplo, que hai cada vez máis artistas que se botan a facelo en gallego e máis festivales que apostan por meter artistas gallegos, hai moitísimos festivales con moitísimos artistas de aquí, todo a un nivel pero moi alto. Entonces eso hai que valoralo tamén e cuidalo. Agora que falas do galego, vos non vos tirastes a facelo en galego, saímos? Sí, nós en plan, de feito temos ao principio tínhamos cancións en castellano e ainda a día de hoxe temos algunha, porque é un pouco, nós falamos gallego, pero é un pouco como nos sala, sabes? Aunque a xente di que non falamos gallego. Pero, bueno, di a mi abuela ou así. A ver que che di. Outro día, ainda vin en Twitter un que dicía, no, porque falan... Sí, defendían a meu irmán, tío. Dicían, no, porque no Belouro fala gallego, non como rápanse, pero xa meu irmán. Hai que, non sei... A min deixame un micrófono e dixo tonterías, pois a xente que deixame un móvil e di tonterías, é o mismo. Pero vos, sí que houve un certo hate, sobre todo, non sei se foi casualidade, na época do concerto de Sar. Menos, perfecto, eso. Foi a mellor propaganda que tuamos. Sí, porque estaba de repente unha persona dixo algo e empezou bum e a xente a entrar ao trapo e nós, perfecto, nos vamos estar aquí calaos na cova para sempre. Temos que agradecer que o noso público con nós é eso, de colle avións, colle os fins de semana, con nós portase genial e nós intentamos dar o millor para que o noso público este agradecido por nós e que se hincho peito de dicir, no, é que eu, sabes, son fan dos Rapans desde antes e tal, sabes, que se sintan orgullosos porque ao final o que dicíamos, chamamos o disco Rapans Club porque se non fosen así, nós non podíamos encher un Sar. Porque non é fácil meter tanta xente nun recinto e realmente metémola porque o público estaba con nós en que ese día tiña que ser especial, sabes? Fixeron especial eles e máis elas. Como foi? Que eso ainda ao final non o contamos. Dicíades que como vou dormir eu despois do concerto da Capitol, por exemplo. Dormistes despois do concerto? Despois de Sar dormín guai. O día antes fatal. Sí. Fatal. Sigue habendo moito nervio a hora de presentar o disco, sí, de ver ese primeiro concerto. O de Sar, sí. É que nos dixeronnos que se foi ao revés. Que o rollo que ti tens que presentar o disco despois de giralo para ir ben cas cancións, sabes? Por eso as grandes compañías sempre empezan lonxe de casa. Claro. E nós é ao revés, nós queremos presentar o disco nunha festa para enseñalo, e máis justa nos que sea en Santiago, porque como que queda no centro, é como unha cidade que todo o mundo lle queda ben, todo o mundo ten un amigo con piso, con onde quedarse e tal. Entón é como, ten que ser a primeira festa, ten que ser... sabes, todos xuntos e xuntas en Santiago. E claro, eso leva un nivel de exigencia de preparar de cero un directo novo, conta atrás para ese día, sin nunca antes facelo en directo. Que Matías aprendas con o nome das cancións. Sí, claro. Que... Bueno, ensaiamos moito, Sí, foron 2 meses a fuego, todos os días, todos os días de que nos levantábamos e que nos deitábamos. Comendo, que tuvemos comendo sano, fixamos dieta. Claro. Eso foi o máis difícil? No. Para intentamos facer ejercicio
E comer moitísimas legumbres. O máis difícil era en tocar ben as cancións, que había algunha que se nos complicaba. Sí, porque claro, vas a gravar os discos e empezas a producir as cancións e claro, metelle un sinte por aquí, metelle un por aquí e gravalo un solo no estudio, probando varias veces está guai, pero cando hai que xuntarse todos e facelo, máis nós que por riba quixemos unilas, que fose todo como empastado todo, como que non parase a música, queríamos que non houvese casi silencios no concerto, que a xente estuvese todo o tempo movéndose, bailando, e eso é moi exigente. E fallas unha canción e xa che descoloca a siguiente e... A terceira eu falleina e xa pensaba que se acabara o boom dos Rapans. En serio? Para min vía a xente, acordame de fijarme e dixen, non están bailando, tío, que estamos facendo mal? É que desde arriba nós non escutábamos nin víamos Era nada. como, e cando acaba a xente chorando, foi a cousa máis bonita. Eu vi vídeos despois, emocionante, que emocionante. Povos atrás, xente atrás de todo facendo Eu non vía nada. Nós non víamos nada disso. E vos pensando que non estaba saindo ben? Claro, entre as luces e que non íbamos cos cascos e intentar concentrarse en tocar, eu non era consciente de que estaba hasta as luces, hasta sí. Porque son así que encenderon os flashes Sí. e todo o mundo encendía. E bueno, pues Ainda menos mal. Ainda están ajustándolles. Pero eu desde a terceira canción vim abaixo, remontei, pois a partir dos flashes. Sí, porque aí vin que todo o mundo sacaba os flashes e que despois viñan as cañeras a tope e xa iba a ser unha feira. Claro. E así foi, pero se non eu marcharíame para casa a dormir amarjado, Que mal momento, de todas formas, aí arriba, non? Fatal. Sí. Cando a cajas así era por emoción, porque Claro, estábamos... dediquei a canción a miña nai, olvideime de poñer a sejilla, empecé a canción e eu, a sejilla, merda. E xa, entramos mal aí esa canción. caíseche o mundo en riba. Empezamos mal esa canción e dai para diante xa era todo o tempo aí máis inseguros, máis... A min pasoume na segunda capital tamén, que me rompía unha corda da guitarra na mesma canción. É verdad. E despois dai para remontar o concerto, rayadísimo, xa con outra guitarra, xa incómodo, xa non me escuitaba ben. Fatal. Na miña cabeza foron, mima, tío, 2 meses cos meus colegas ensayando, tío, para que agora caje e lle joda o puto concerto os meus colegas. Eu eso era o que pensaba, como cajeina eu, aparte eu son un tío que me machaco moitísimo por os perfeccionista que son. Entonces é como acabo de joder o concerto os meus colegas, tío. Xuroche que eu se acabara o concerto despois da canción, eu iba para casa, recollía as miñas cousas e iba para a cama. Juroche por deixabas a música. Xo fixen, xa tuve algún concerto de cajala de non estar fino e irme para dormir. Eu para eso sí que son. Pero fomos para o Blast. Sí. Chegamos tarde. Non se pode ir a outro sitio, non? A ver. Pero ti pensas que eso abaixo se notou? No, que alguén se deu conta. Pero eu dime conta. Claro. Que escoitei os vídeos e dixen, merda, xusto gravaron onde fallei. Pero sí que hubo xente que non se dou conta. Mesmo unha canción despois que nos saltamos, que era La Mítica, que non la saltamos porque como nese bloque fallamos nesa despois, paramos en seco rollo, paramos aquí e non tocamos La Mítica, estaba no setlist e enterouse a xente porque un fan subiu a Twitter o setlist, rollo, conseguimos a setlist Rapans, tal, e poña La Mítica e a peña comentando, no, pero está La Mítica, non tocaron La Mítica, sí que a tocaron. No. E a peña debatindo se tocáramos ou non La Mítica. Xa tiña un efecto. Claro, tiña efecto de... Eu escutei La Mítica. Sí. Sí. Bueno, pero ao final todo acabou ben. Sí, despois fomos tomar algo e tal, e, bueno, eu só me arrepinto de non haber bebido máis. Coller un bocajallón máis. Fun bastante ben para cá. Eu pechei o Blaster, a verdade. Pero era porque estaba remontando aínda dese mal. No, foi porque empecé a falar con un ajo a chucubata, empecé a falar con outro ajo a chucubata, ao fin e ao cabo... Eu chupitos, bebi moitísimos chupitos. Claro, no Blaster. Pero estuvo moi ben, foi un día moi emocionante. A xente lembra moi ben, é deso que chaman agora evento canónicos, non? É que hubo xente que nos dixo... dixo... Xeracional... Claro, hubo xente que nos dixo, podíadelo repetir a semana que ven, nos dixo, polo culo. Non volvemos pasar por isto ahora. Digo porque como sempre sacamos as nosas preguntas á rúa, claro, por riba, ni que fose pensado, foi en Santiago. E mirad o que nos iban contando. Eu non formo parte todavía do Rapans Club. Eu tampouco. Pero teño moitas ganas de velos este verán. Un grupo super guai de música. Un grupo de muros, sí, formado por Xama, Matías... Eu tanto non sei. Dous máis. Eu preguntarílles que teñen que sentir ao estar levando a música en galego a outra dimensión, porque foron eles en parte quenes comenzaron con este movimento que hai agora. Si esperaban o éxito que están tendo, sobre todo nestes últimos anos, se saben xestionalo ben. Hai algún especial do grupo que se lle subise en especial a fama ou non?
facedes algún tipo de ritual antes de subir ao escenario? ¿Cuál de los 4 de los de Rapans liga más? E cal credes que é o voso mellor concerto, quitando o do multiusos do SAR? E se hai algún festival mellor en Galiza que o Surfen de Leres? A ver cando nos dan aquí un concierto no descanso da Conchi ou algo que para facer isto un pouco máis ameno. Hai que ir cas guitarras acústicas ali. Hai que ir tocar un día ali no descanso que está estudiando, hacerlo ameno. Bueno, por onde queredes empezar? Que hai un montón de preguntas. Eu non sei se despois do que acabas de contar podemos decir que o do SAR é o mellor concerto. Eu creo que superalo a ver o que ven por diante. É porque o fixemos nós tamén, claro, sí, porque foi feito todo por o noso equipo. Handmade. Ten moito cariño. Digo por o sufrimento que levaba para... Por aí queríamos ter un taladro, sabes? Porque iso foi todo taladro, a decoración, todo feito por As nós. semanas antes, sin dormir, ensaiando a tope, indo na furgoneta de Matías a unha peluquería, a unha señora que acaba de pechar a peluquería, comprar os sillóns que puxamos na escenografía, que traballamos, eles... Matías e Samuel pintando, Samuel tiña unha foto pintando mármol da columna que parece de mármol, que é de madeira, Samuel buscando vídeos en YouTube para como simular mármol en madera, tal. Tutorial. Sí, tutoriales, pintando así con unha... Ele e Matías discutindo, creo que teño vídeo todo. Ten que ir a beta para aquí, no, ten que ir para ali. O mármol vai todo para un lado, non ves que este vai para os dous lados, tal. E así debatindo como tiña que ser a raya do mármol. Todo isto despois de ensaiar. No, claro, todo Sí, isto despois de ensaiar. Nos acabamos ás 7:30. Isto ás 7:30 da tarde, despois de estar desde as 10 da mañá ensaiando, rollo que as columnas discutindo tal. Foi moito traballo, a verdade. No, o de saber xestionar o éxito, claro, é que esta xente que preguntou non escoitou o do audio de Hai que ser persona. Claro. Pero hai alguén que non o leve ben? No, a ver. No, eu penso que, a ver, algunha vez pode ser que tienes un comentario, non? Sí, que se nos vai algo, pero... Xa está outro para do lado para frenar. Sí, a verdade é que somos bastante... Como nós entre nós nos dicimos sempre as cousas como son, somos amigos realmente, entonces temos confianza para dicirnos as cousas que nos gusta oír, pois temos os pés todos na terra, a verdade. Cal dos 4 liga máis? Pois a verdade... Ahora temos todo parexa. Claro. Pero, non sei, a ver, que ti xa te levas como parexa moitísimo tempo. É o que eu levo con... Ahora non é... Ahora eu creo que xa... Antes, cando estábamos solteiros, Matías ligaba de carallo. Xaquín tamén é moi ligón. Xaquín é bastante ligón. Sí, é o que estamos aí os 4, máis ou menos. Eu agora posiblemente menos, porque perdín a miña melena. Claro, que eu levo moito tempo. Pero estou curtindo a calva, para ver se, sabes, pas máis maiores lle mola. Hai algún ritual antes de sair ao escenario? Sí, cantar que el ritmo no pare, no pare, no, que el ritmo no pare, no pare. Por algún motivo? Porque a nosa... Nos de fútbol, o de poñer a mano no medio, e antes cantábamos a canción que facía o Coco Louro. O Louro, Sí. porque os dous xogamos na de Montelouro. Pero a Matías non lle molaba moito que fose de fútbol a canción. Sí. Entonces cambiamos aquel ritmo no pare, que a verdade que está bastante guai e motiva moitísimo. Sí, é a nosa filosofía. É o noso grito de guerra. Que el ritmo no pare. Algún festival mellor que o Surfing Lérez? A ver, os Hai Surfitereres... eu creo que hai un... Non podes dicir que non hai un festival mellor que o outro. Claro. Pero sí que podes dicir que o Festival Surfing de Leres é un festival moi guai por onde está ubicado, por quen o fai, que é unha persona que lle temos cariño, por, eu podo falar pola como público, filosofía. Eu como público podo falar de tres que me gustan moito, que son as Carrilanas, o Sadomar e o Surfing de Lérez. Como fan, que festivales que fun xa antes de ser músico a tocar, como público son os que iría. E logo hai outra pregunta que a min me fai especial curiosidade, que como vivides vos ter sido os primeiros que comezastes a levar a música galega a ese tipo de boom. É que nós non fomos os primeiros, pero claro. pero que a mí o que me fai gracia é que realmente este rapaz que o pregunta, para él igual sí que sodes os primeiros. Xa, eso non pensei. Claro. Eu unha vez falando con un chico de Muros que, bueno, verdad, é un tío que entende bastante música, leva todavía escutando moita música e tal, el dixíame como que eu non me quero creer así, sabes? Eu sigo pensando na miña movida e tal, pero que ele me dixo que como que todo mundo, sabes, na música en gallego tuvo que ir a Madrid, e en Madrid dixirnos aos gallegos que, que estes molan. Pasou con Luz Casal, pasou con Juan Pardo, pasou Castanxugueiras, que é como que tuveran que ir ao Benidorm Fest para que dixeran que molaban, xa molaban antes, xa eran pandereteiras, xa tocaban polos festivales, sabes? É como que nós dixían, vos non tuvestes que ir a nada, vos saliste desde Muros e ides como desde Muros pa fora. E eu reflexionei sobre ese rollo, é como, claro, pois...
para nós realmente aquí tiñamos a Terbutalina en Muros, sabes? Para que ibades buscar nada fora. Claro, non... Eso, o que fala ese chaval para nós foi eso, Terbutalina, Heredeiros da Cruz, pois as Tanxugueiras, por exemplo, do movimento que hai agora, que foron un pouco as Tanxugueiras, Ortiga, Grandamore, que creo que cando empezamos nós, bueno, non sei, Grandamore si empezou un pouco a par que nós. Sí, un pouco antes. Cando nós, Fillas de Casandra, por exemplo. Sí, tamén. Pero que como que hubo, xa antes de nós había outros mogollóns de bandas, no noso, si el fala desa generación que saliu con nós, xa hubo outras moitas que saíron ao par que nós. Pero é o que distí, que el pense eso, pois, sí, joder, a verdade que eso... Sabes, non sei, para reflexionalo, eu sí que é verdade que moitas veces colegas teus di, vos non sodes capaces de entender o que facedes para esta movida, non? No, ainda non vos credes. Eu noto ahora o rollo do fenómeno vindo desde fora o de meu irmán. Porque eu vendo noso non o vexo, sabes? Claro. Porque claro, nós ao final estamos rompéndonos a cabeza para tocar nós, para tocar millor, para tal. Entón, humildes que flipas, eso, de estar tocando en Santiago, en Sar, con Sar cheo, e tristes de, joder, fallamos neste tema, tío, me cago en Dios, claro. Estamos acabados, somos malísimos, tío. De estar tristes por eso, vexo a meu irmán que enche a guindana e como, mira, que cabrón, tío. Arrasa. É igual de exixente tamén, de traballador? Sí, claro, claro. Ou sí, no, el sí que é tamén. Pero claro, pero eu creo que é máis fácil verlo a xente de fora, ou valorar eso, as tanxugueiras, o fenómeno das tanxugueiras, o mellor o valoro máis que... Claro, eu valoro moitísimo eso. Claro. Porque foi como de repente, hostia, claro, que fixeran as tanxugueiras o Coliseo... Sí, e as tanxugueiras unha canción en gallego no Benidorm Fest, que en todo o mundo está... O tongo das tanxugueiras histórico, histórico, claro. Entón foi como, wow. Entón para nós é... Claro, nós temos outra... Na nosa cabeza a historia... Pero a nosa historia é distinta, claro. Pero un honor, joder, nós traballaremos porque... por non defraudar a toda esa xente que criou en nós a que nos apoia sempre. Nós só fomos pioneiros en priorizar, fomentar o matimocho, que é unha bebida alcohólica para que mezcla viño con Coca-Cola e con un toque de un licor, que é o secreto do matimocho, que inventou Matías, claro. Por eso é un matimocho. Eso nosa aportación, eso sí que é que nosa aportación á industria musical gallega. Claro, eso sí que o fixemos nós. É máis levar o ping-pong aos festivales. Fomos a primeira banda que levou o Chancleton, o ping-pong de Decathlon con chancleta aos festivales. De talla 42, ten que ser a talla 42, que é reglamentaria pola Federación Gallega de Chancleton. A partir de aí, eso é o que nós fomos pioneiros. No resto... En Sar hubo Chancleton, hubo torneo de Chancleton. Deixar o fútbol e o hockey polo Chancleton. Bueno, vale, pero aí está a aportación. Sí. De todo isto que acabades de falar, e relacionado co que vimos de escoitar aquí, están os obxectos que pedimos que trouxerades. Que ademais eu estou encantado porque pedimos vos un obxecto e que en vez de ternos un, trouxestes un cada un. Porque entendemos, porque eu entendín eso, se non seríamos un, alegro non somos de traballar demais tampouco. No, eu alegro moitísimo de que entendeses cal le ensinades primeiro. Eu creo que mellor de Xanma primeiro, porque ademais vai ter moita relación con todo isto que acabamos de contar, non? Eu trouxen un vinilo de Terbutalina, trouxen un Espabila Gallego, porque, bueno, por como falábamos, Terbutalina é unha banda que a nos nos marcou un mogollón, que se non fora por Terbutalina eu estou 100% seguros de que non habería Rapans, nin faríamos o que facemos a día de hoxe. Eles enseñáronnos que, sendo unha banda de amigos de Muros, se podía facer música e chegar a máis público, e facelo en gallego, eso, eles enseñáronnos eso, que creo que é o máis valioso que nos enseñaron nunca. Enseñáronnos a retranca, enseñáronnos moitas cousas. E cantar con Gea de Seseo, que tamén compartiron con Heredeiros, que tamén cantaba con Gea de Seseo, aínda que eles tiñan a Gea de Seseo de Ribeira, que hai os seus matices ca de Muros, pero bueno. Exactamente. E que din agora os Terbutalina cando ven onde chegaron os Rapans? Eu creo que están ou moito nos minten ou creo que están contentos. Claro, por lo menos a veces que falo con Migui así, eles flipa, sabes? Jová, a nos fainos ilusión que para min el vai ser un referente, aunque sea do meu grupo de amigos, se sea meu amigo, é un referente, sabes? Xa cando tocábamos con seu irmán, claro. Nos, cando viña Terbutalina vernos a tocar, viñan por ver a Alberto, que era seu irmán, sabes? Nos eran extra nervios. Claro, era como se de Messi verche, sabes? Sí. Para nós era como, estamos a tocar ben hoxe porque está en Terbutalina no público. Entón, esa presión, esa ilusión, pues, fíjate que nos trouxe hasta aquí tamén. E di que nos trouxeches, Samu. Eu trouxe... Algo máis doado de levar e de manexar. A onde enfoco?
Isto é historia da música. Caralí, porque ademais cando ensinou antes dixo, pasaxeste. Sí, canoume, tío, sinto yo a terbutalina. Espera, en un bife entre Terbutalina e Sabandeños gañan Sabandeños? A ver, é que eu sempre o dixo, non? Pero porque gañan porque son máis. Sí. En pelea. Bueno, Terbutalina eran duros de roer, pero bueno, A cuchillo gana Terbutalina. Os sabandeños sacan a picona, son de outro rollo. Pero sí, trouxen a cinta Sus os maiores sabandeños, éxitos, que debe ser do 80 e pico, esta cinta, ou así, ou do 90, ou de por aí, porque, bueno, era de meu abuelo do coche. Meu abuelo morreu cando eu tiña 4 anos, e eu tiño recuerdo desa época de escoitar estas cancións. Para min era cinta verde, porque é verde, e dixille, papá, pon a cinta verde no coche, e meu pai fixo que a perdera para non volverlle a poñer, porque estaba farto de poñera. Sí, entón eu sempre dixo, porque, bueno, meu abuelo é de Canario, e meu pai tamén nasceu ali, entón é como... Eu non me criei con jaitas, baile, tambor e tal. Eu criei-me pois con uns tíos aí cantando tipo tuna e todo eso. Entón, para min isto foi o que me meteu na música. E se son hoxe así, que teño este salseo, este salero, toque tropical, non? Ese toque tropical, gracias aos sabandeños. Non era unha versión dos Sabandeños unha vez ou se caeu? Eu intentei, non é? Pero... Sí, nada, non. É complicado, a ver, é máis fácil facer unha versión. No, eles non se sinte... É dicir, solo eu me sinto identificado con isto. E que ti pensas que pode ser un punky sabandeño? Posiblemente lle dé o que lles falta aos sabandeños. Cal che gustaría? A min gusta de moito, aquí non está, que é Palmero suba la palma, pero é un 3x4 e xa se nos está complicando os compases aí. Os Smiths tiñan temas en 3x4. Sí, pero bueno, aquí tamén está unha que é El pescador de morenas, que está moi guai esa canción. O La pulga e el piojo. Esas son as que máis me molan. Bueno, para pechar non nos ides tocar unha de Sabandeños, non? Home, poderíamos tocárbola, pero mellor non, mellor tocar unha das nosas, sí, non? Poderíamos si eu me superar algunha dos sabandeños, que a ver, si queres que eu che mire mentras tocas unha dos sabandeños. No. Pues nada, rapaces, foi un placer tervos aquí. Xa acabou. Xa acabou. Dixestes que era larga, pasou rapidísimo. Pasou voando? Sí, pasou voando. Eso vos trouxestes aí moitísimas follas como a caen tal para aparentar. Ao final, dúas preguntas. É todo para aparentar. Manda carallo. É o que pasa cando a xente fala pouco. Sí. Xama Samu, de verdade. Un placer tervos connosco aquí no Vagón. Un placer estar aquí. Gracias a... Vos botades o peche, eh? Sí, vale. Pois un honor. Sí. Vamos a facelo ben. Sei como chegamos hasta aquí. Non che minto, non daban duro por min. E si que volvería a vivir o primer día. E a pesar de que xojamos co lume que chova, non quero que me baixen desta nube. Non sabía que querer podía matar. O que dixo que non se iba a enamorar. Ojalá volver a cando nadaban os teus ollos azules, onde sempre daba pé, porque este amor nin con pedras se afunde. E agora teño a tua mirada que me guía e se me clava no cora, que bate tranquilo, xa botou os males fora. Por ti volvería a sufrir todo o que pasei antes de que chegaras ti. E por favor nunca me faltes, nin te marches moi lonxe.
con dicilo non basta, con sentilo non basta. É quen pretendo engañar, se todos os camiños me levan ao teu portal. Un, dos, tres, sí. E ahora teño a tua mirada que me ríe se me clava no cora. Quédate tranquilo, xa botou os males fora. E ahora teño a tua mirada que me ríe se me clava no cora. Quédate tranquilo, xa botou os males fora.